máis fácil que un home co que te relacionas efectivamente se avergonce de ti por ser moi erudita que se avergonce de ti por dicir unha cousa absurda sen sentido. Porque o seu paternalismo vaille prestar dicir, pobre, non dá para máis. É curioso porque aí non hai amor. Porque sin admiración non hai amor. Pero os seus egos non soportan a muller intelectual, a muller erudita, a muller que se significa con sabedoría. A muller sabia é moi, como digo eu, cando busco referentes, non? En mulleres do chan, a muller sabia é un grande referente no cotián, e isto representa moi ben o xénero, sí? É como a avoa que cociña, é unha gran cociñeira, pero as estrelas Michelin, máis do 80% das de España, están en mans de homes. E a sabedoría pasa igual. Eu, que xa me considero unha vella, unha señora de idade, moitas veces tamén percibo como son referente para moitas mozas. Como outras son para min máis vellas e foron para min, ao mellor, mulleres que daquelas tiñan o tempo que eu teño hoxe, pois cando eu tiña 20 ou 20 e pico anos. Mas o noso pensamento e a nosa erudición non ten ese espazo para brillar para a sociedade. Daquela, eu nesa parte, por exemplo, cos homes son moi dura nese sentido. Esta son eu e desgraciadamente hai que quererme así, sabia, intelixente, erudita e que ergue a voz e que pensa e quere dicir o que pensa. É insoportable para eles. Non, hai castigo. Hai peaxe social para a muller que pensa e se significa. Sí, se significa desde ese punto. A min, como feminista, cheguei a un punto que incluso me aburre falar de certas cousas e desde un feminismo realista sei que eu non podo mudar eso para min. Eu, por exemplo, que tive en traballos executivos onde te reúnes en salas moi bonitas onde se proxectan cousas importantísimas dunha compañía que son tan importantes como que teñen que ver como van cerrar o ano, eles. En contrapartida ti has levar un rappel. Vivín moito esa... que che rouben ideas, que silencien a túa brillantez, ou seja, que se pase por ela, a forma na que se nos ignora, para logo dicir a veces o mesmo, dunha forma máis mediocre, pero que iso é o que vale. E na sociedade é así, dende un feminismo realista eu sei que para min non é, quero dicilo, quero dicir que se paga este prezo porque para quen veña, e hai moito camiño por andar niso, hai camiño desandado incluso, e quero dicilo, e se podo ser referente para as mozas así, na interacción do chan, a min váleme, pero o que non quero é calar na busca dun recoñecemento que só se dá cando aceptas e obedeces o xénero. Vale, eres intelixente, pero eres unha muller. E daquela, sí, hai palestras, e aquí están os homes. As mulleres intelixentes que falan, pero son un pouquiño sumisas e se someten aos mandados, temos tamén unha palestra, está aquí,
pero podes subir. Eu non a quero, eu quero estar aquí. Cas do chan. Iso si, calada non, nunca. Non. Anos de vida me dean para falar. Non, para falar é desobedecer. Vou desobedecer o xénero por todos os lados. Por todos. Xa nunca fun moi guieira, pero de aquí para diante vou ser a máis desobediente que hai. Non o acepto. Vou interrumpir os homes. Si, cando me inviten a cousas vou interrumpir os homes. Vounos corrixir tamén, cando erran. Quer dicir, xa o fago. Vou seguir así. Si, vou impoñer o meu pensamento. Vou responder, estás errado. Eu sei. Vou responder estas cousas. Hai pouco falaba disto con miña nai e dicíalle eu, se acordaba ela da miña bisaboa ou da aboa dicindo quen te vai querer sendo así? E dicíalle eu, pois, ves? Pois tiñan razón. Pero está correcto. É absolutamente correcto que a xente te queira por quen és, e é moi correcto que non te queiran por quen és. O que non é correcto é ti tentar ser o que non és. Sinto, meus amigos. Aínda tentei xogar a isto, pero aquí acabouse o xogo. E a quen non lle guste, que se poña a justo. Tamén me poño eu. Cando non estou, miro de poñerme. É o que hai. E agora estou bastante justo, a verdad. Non, estou bastante justo con como son.